Ben, eu vou ler un texto da autoría de Xavier Seoane. Para min é un poeta referencial indiscutible na miña produción, un autor da xeración dos 80, que publicou un libro moi fermoso titulado Dársenas do caso, que foi un libro premiado co Premio Caixa Nova. O poema titúlase A Patria. Pregúntasme o que eu penso da patria. A patria, para min, é o olor a brea, as abellas voando sobre as flores silvestres, unha vaga lentura nos días de setembro. Patria son os amigos, a miúda rapaza que xogaba comigo ao xadrez nos antigos diváns dun derruído café, certas rúas perdidas e discretos paseos, os bancos dunha praza en penumbra ao entardecer. Patria son os pesqueiros remontando o azul promontorio da Torre de Hércules, as pombas arrolando nos tellados azuis do casco vello, un tremor silencioso nos cristais da xanela cando o día atardece. Que pode ser a patria máis que adentada nas primeiras cereixas, o coche escangallado na barriada en que liabas o primeiro cigarro con tremor e con medo, a inquedanza no rostro do teu pai que escomeza a envellecer, o nevoeiro perdido no infinito dos ceos, a erva que era amor nunha cantiga bella, porque a patria non son, serán, nin foron nunca, as sombras de uniforme, as damas ominosas de encaixe duro e negro, o xeo na mirada do freire que asexaba desguello tras dos lentes, na mente se esnicaba nunha verruga bella nun estrado debaixo dun ouro e sangue acedos. A patria non será xamais un mapa, unha estatua, un suxeito de etiqueta. Quizáis a patria só é ese ceo indefinido pasando misterioso sobre o mar que entardece, un arrecendo a lume e romeiro, entre cegas mapoulas e estralotes violetas, uns ollos que contemplan a chuvia das estrelas silenciosas sobre o horizonte nuo das últimas ribeiras.